Comer san, rico e caseiro parece un reto casi imposible cando non temos moito tempo, pero hai técnicas que poden axudar. A que está de moda é o batch cooking, que consiste en preparar nun só día varias comidas para toda a semana. A cociña caseira require de tempo, din que de media para un prato sinxelo nos leva uns 20 minutos, pero se queremos algo máis elaborado, xa falamos de hora e media. A gente cansado, a trabalhar, pronto, e não temos, mas mesmo assim há que comer. Por iso moita xente está poñendo en práctica o batch cooking, é dicir, preparar nun só día varias comidas para toda a semana e gardalas en tuppers. Tú también puedes tener todo esto listo en un poquito más de una hora. Brócoli, coliflor, que aguantan al igual un pouco máis, arroz. Eu, como estou nun piso de estudiantes, hai algunhas cousas que tamén as traio preparadas desde o domingo, pero de normal cociño día a día. Os nutricionistas din que é unha maneira saudable de comer porque evitamos a improvisación e poñemos en práctica a organización dos nosos propios menús con carne, peixe e verduras, evitando así as malditas sobras e residuos. Tento facer un menú semanal e logo pois facer a compra según ese menú e organizarme así. Pois esas verduras que podemos cociñalas no microondas, no forno, podemos facer tamén en forma de crema, sopas, potaxes, unha fonte tamén de hidrato de carbono. O batch cooking é unha ferramenta moi poderosa sempre que se respecte o equilibrio dos nutrientes e a seguridade alimentaria. Pero sí que é moi importante enfriar ben unha vez que cociñamos os alimentos nunha hora máximo e logo almacenar en neveira por debaixo de 5 graus ou estes alimentos máis perecederos conxelar. O proceso de desconxelación tamén é moi importante, nunca debemos facelo a temperatura ambiente, xa que os alimentos sempre deben pasar pola neveira ou polo microondas antes de consumilos. Para moitos, o batch cooking é unha maneira de cociñar e comer de forma saudable cando o noso tempo non nolo permite.